neniñas e neniños, neniñas e neniños das terras de Cerdedo Cotobade. E ben sabedes quen son? O señor Apalpador, que baixaba das montañas galegas para traer castañas asadas ás nenas e nenos que tiñen fame. Non esquezades, neniñas de Cerdedo Cotobade, que neste país houve moita fame. Tiña outros nomes. O señor Pandigueiro nas terras de Ourense, o Apalpabarrigas nas terras dos Ancares. Hoxe estou camiño de Cerdedo Cotobade. Teño que cruzar o Faro, teño que cruzar o Candán, teño que pasar o Carón do río Lérez para chegarme ao río Almofrei, ir cara as terras de Carballedo, pasar pola Carballeira de San Xurxo. Escoitademe unha cousiña. Quero vos pedir un favor. Que este ano agasalledes verbas, pero verbas vivas da nosa lingua. E como podes agasallar? Como se podes agasallar unha verba libre, unha verba viva, unha verba da nosa lingua? Por exemplo, carballo, teixo, freixo, amieiro, fonte, ponte, cachoeira, néboa, chuvia, arco da vella, que facía un momentiño e aquí estaba un arco da vella. Pois dun xeito moi sinxelo. Defendendo a terra, defendendo a chuvia, defendendo os bosques, defendendo os ríos, non tirando lixo, cuidando dos bosques, plantando árbores. E tamén quero vos recomendar o de todos os anos, Man na barriga, cada un a súa este ano, Movimento circular así decide comigo. A palpabarriga son, a palpabarriga camiña man, e traio castañas asadas, as nenas e nenos que comen san. Moita froita, ameixa, cereixa, abelá, moitas leituguiñas, moitos nabos, navizas, moito allo e cebola. E, sobre todo, neniñas e niños, moita leite das gandeiras ou gandeiros do país. Zumiño ecolóxico, bocate de queixo marmelo, caldiño, sopas, e todo iso que ben sabedes. E, como non, imos contar un conto porque os contos se alimentan e no caureiros cociñamos. Imos imaginar que estamos na Carballeira de ali de San Xurxo de Sacos. Parece vos ben? Pois vámoslo contar, Esta historia das árbores. Das árbores que chegaron primeiro cos humanos. Moito antes cos humanos. E no principio conviviron. As árbores eran sombra e os humanos poesía, como a Rosalía. Mais algún humano queimónos, talónos, ensuciónos, cortónos. Ai, as árbores choramos. E sabes que aconteceu? Que unha nena da lá das vosas terras de Cerdedo e de Cotobade, mesmo de Carballedo, vamos poñer que é de Carballedo, que ten un nome moi fermoso, chegou á Carballeira e deitouse a dormir ao carón dun árbore, deses carballos que emocionan. E a árbore entrou no seu corazón, no seu corazón entrou, como entran as árbores no seu falar co vento ou ca chuvia. Cando espertou aquela nena, decidiu plantarse. Esa non era unha nena, era unha árbore. Cando todo o mundo pasaba por ali, decía, unha nena plantada. E todo o mundo decidiu plantarse. Plantarse en contra das guerras, plantarse en contra dos incendios, das violencias de xénero, plantarse en contra do lixo nos montes, da desfeita dos ríos. E a ese tempo chamamos esperanza, que é o que precisamos todos, neniñas e neniños, esperanza. E camiño de Cerdedo Cotobade está chegando a chuvia. Pero eu quero vos dar un agasallo moito máis fermoso ainda. Sabedes que os apalpadores agasallamos xuguetes de madeira. Vedes? Entón eu vou agasallar música de madeira. Achegadevos aquí que vades ver o meu corazón. O meu corazón, neniñas e niños, o corazón do apalpador, é un peitoque de madeira de teixo. Porque o fillo do apalpador chamase Teixo. E a filliña Xacia, que é unha muller peixe do río, que podía ser do río Almofrei ou do río Lérez, que moitos se ten bañado ali. Escoitade, para vos. Bo Nadal. Feliz Año Novo para a nena de Cerdedo Cotobade do señor Apalpador e máis. Escoitade, mirade quen ven comigo, Ven o señor Burriño Río Lor, de madeira de vidueiro, como os tocos do Apalpador. Sabedes que nós non temos uvas para despedir o ano, así que o despedimos abrazando un árbore. Eu non teño aquí un árbore, vou me abrazar este vidueiriño, Neniñas e niños de Cerdedo Cotobade, feliz ano, abrazade vos as árbores, cuidades, e feliz 2021, bo Nadal, o apalpador, aí vai.